escribía nun diario. Un diario que el lle descubriu e que comezou a ler nel, e di así: día 30 de xullo de 1767. Son as palabras da irmá. Hoxe, día do meu 16 aniversario, o meu querido pai tivo unha conversa comigo que eu xa agardaba. María Ana, és unha muller e xa non podes pasar por nena. Papá sempre me chama Mariana cando me quere falar con solemnidade. Neste último ano xa notei que comezou a pasar de min para centrar todo o seu interese en Amadeus. Ata lle ensinou a tocar o piano cos ollos vendados, como se un concerto fose un espectáculo de circo. Unha vez tocou diante da emperatriz María Teresa coas teclas tapadas por un pano e deixou unha pampa. Eu tamén podería facelo. Adoro a Amadeus, mas tamén a min me gustaría seguir dando concertos. Creo que esta última viaxe a Viena, que en breve faremos toda a familia, será a derradeira para min. Papá pensa que, como xa son maior, xa non me ven como unha nena prodixio. Tamén me dixo que, pola miña condición de muller, debo deixar que mamá e máis el me busquen un marido que me ampare, que teña boa posición e casar para exercer de nai a esposa. Gustaríame ser home. Eu tamén toco o clave, o violín, o piano moi ben e quero seguir facendo. O peor de todo isto é que non me atrevo a contradicilo. Pronto terei que lle dicir adeus á miña música. Non hai dereito. Amadeus quería sair á rúa para corricar e facer rodar o seu fantástico aro de arame pola praza, como facían os outros nenos. Quería xogar á pitacera, botar a bailar a buxaina nos camiños, rir e berrar sen máis, pero tiña os pés suxeitos cunha cadea ben axustada aos nocellos. Iso limitaba os seus movimentos. Só podía desplazarse con saltos curtos para ir do piano ao cuarto e do cuarto ao piano. O señor Leopold organizaron os breves concertos de clavicordio na casa. Só podían entrar 10 personas de cada vez, pero saía un grupo e xa había outro agardando. Nun só día podían chegar a pasar pola casa máis de 100 persoas. O seu pai cobraba cada entrada 2 xilins e 6 peniques. Wolfgang Amadeus Mozart avisaba antes de cada actuación o señor Leopold: lembra que se che preguntan a idade, debes dicir que tes 7 anos, así admiraránte moito máis. Iso non me gusta, papá, protestaba Amadeus, xa teño 12.